Saludamos a presidenta da Diputación, Carmela Silva, porque non falla na súa xenda, no seu calendario, mes de outubro, Festa do Marisco, a cita comprometida destes 7 últimos anos. Cuestión que é moi de agradecer cando unha política e unha presidenta dunha diputación acada este compromiso con este evento. Eu quero amosar a satisfacción como presidenta da Diputación por esta gran festa que cada día colle máis corpo, máis relevancia, atrae a máis xente, non somente ao Grove, senón a toda a provincia de Pontevedra. Eu quero felicitar ao alcalde do Grove e a toda a corporación, a todo o goberno local, por este traballo, por este esforzo e por facer que outubro sexa de novo un mes con gran afluencia de turistas. Cada vez temos máis visitantes de Alemania, de Bélxica, de Holanda, de Francia e, por suposto, como decía, toda España aquí representada disfrutando do que xa é un produto turístico con entidade propia que é a Festa do Marisco. Eu tamén reclamo que máis pronto que tarde poida ser unha festa de interés turístico internacional. E, de feito, o Concello do Grove e Turismo Rías Baixas están xa traballando para promover que o sexa de forma inmediata, porque ninguén entende que non o sexa xa.